Veña, vamos. Atención, 150. Frenando pouco. Dereita 4. Non cortes. Roto. 70. Frena moito. Izquierda 3. Larga. 70. Izquierda 4. Moi seguida. Dereita 4. Moi seguida. Izquierda 4. Estreita. Moi seguida. Dereita 4. Bota. Ponte estreito. Moi seguida. Izquierda 4. Sigue. Horquilla dereita. Frena moito. Moi cerrada. Atención, 70. Dereita 5, larga, tarde, non cortes, foi seguida, frenando pouco, izquierda 5, estreita, sigue recto, 50, frena moito, horquilla izquierda, tira ya que se queres, moi cerrada, mala, non cortes, sigue, dereita 3, sigue, izquierda 3, frenando pouco, non cortes, seguida, dereita 2, cérrase, ollo exterior, sigue, izquierda 3, frenando pouco, estreito, sigue, izquierda 3, frenando pouco, non cortes, foi seguida, dereita 3, foi seguida, izquierda 3, sigue, horquilla dereita, ollo cerra moito, non cortes, dereita 3, foi seguida, izquierda 3, non cortes, foi seguida, frena nesta, dereita 2, frena moito, estreito, frena moito, frenando, izquierda 2, péchase moito, sigue, dereita 2, frenando pouco, foi seguida, izquierda 3, sigue, dereita 6, larga, túnel, foi seguida, izquierda 3, frena moito, cérrase, larga, foi seguida, dereita 3, frenando pouco, estreito, frena moito, izquierda 3, sigue, frena nesta, dereita 2, foi seguida, izquierda 3, frenando pouco, foi seguida, horquilla izquierda, tira ya que si queres, moi cerrada, non cortes, foi seguida, dereita 4, foi seguida, izquierda 3, frenando pouco, foi seguida, dereita 3, frena moito, ollo exterior, foi seguida, izquierda 3, foi seguida, dereita 4, sigue, izquierda 2, foi estreito, foi seguida, dereita 2, cérrase, non cortes, atención, 50, izquierda 3, non cortes, sigue recto, foi seguida, e dereita 3, frenando pouco, sigue, izquierda 3, frena moito, cérrase, seguida, dereita 2, cérrase, moi estreito, foi seguida, izquierda 2, larga, sigue, dereita 3, zona ancha, atención, 150, frena moito, dereita 3, atención, frena moito, horquilla dereita, moi cerrada, doble precaución, izquierda 4, larga, moi seguida, izquierda 3, frena moito, muro, estreitase, atención, dereita 6, frena moito, izquierda 3, estreitase, sigue, frena nesta, dereita 2, cérrase, foi seguida, horquilla izquierda, moi cerrada, foi seguida, izquierda 3, foi seguida, dereita 3, estreita, dereita 6, vamos, sitúa izquierda, dereita 5, doble precaución, 50, frena moito, deslizante, horquilla dereita, moi cerrada, non cortes, foi seguida, izquierda 5, veña, moi larga, 50, dereita 5, moi seguida, izquierda 4, frena moito, seguida, horquilla izquierda, tira ya que si queres, moi cerrada, moi seguida, dereita 3, frena moito, curvas enlazadas, sigue recto, 30, mantén, dereita 4, 70, frena moito, izquierda 3, deslizante, sigue, dereita 3, frenando pouco, cérrase, larga, ollo exterior, sigue, izquierda 4, larga, atención, 50, frena moito, frena nesta, dereita 2, cérrase, frena moito, horquilla dereita, moi cerrada, sitúa dereita, frena moito, izquierda 3, non cortes, 50, dereita 4, sigue, izquierda 3, frena moito, larga, 30, frena moito, dereita 2, atención, dereita 6, vamos, 50, frena moito, horquilla izquierda, tira ya que si queres, moi cerrada, patina, sigue, dereita 5, mantén, izquierda 5, larga, atención, frenando pouco, izquierda 4, cérrase, frena moito, horquilla dereita, moi cerrada, sigue, pola izquierda, bota, moi seguida, dereita 3, moi seguida, izquierda 6, frena moito, horquilla izquierda, tira ya que si queres, moi cerrada, non cortes, patina, atención, dereita 5, moi seguida, izquierda 3, frena moito, horquilla dereita, moi cerrada, non cortes, moi seguida, izquierda 4, moi seguida, e dereita 3, frena moito, non cortes, moi seguida, izquierda 6, 50, dereita 5, larga, moi seguida, frena moito, horquilla izquierda, tira ya que si queres, moi cerrada, non cortes, 50, izquierda 6, larga, sigue, dereita 3, frena moito,
cérrase, moi seguida, dereita 4, moi larga, 50, frenando pouco, izquierda 4, moi seguida, dereita 3, frena moito, non cortes, moi seguida, izquierda 3, larga, moi seguida, frena moito, horquilla dereita, moi cerrada, non cortes, moi seguida, dereita 5, levanta, izquierda 4, moi seguida, dereita 4, sigue, izquierda 3, frenando pouco, cérrase, larga, frena moito, e dereita 3, cérrase, non agarra, moi seguida, izquierda 3, frenando pouco, atención, dereita 4, moi seguida, frena moito, ollo frenando moito, horquilla izquierda, moi cerrada, non se ve nada, non cortes, sube, atención, 100, frenando pouco, dereita 4, cérrase, bota, 30, izquierda 3, larga, sigue, dereita 3, frenando pouco, deslizante, 30, izquierda 6, moi seguida, dereita 5, sigue, izquierda 3, frena moito, cérrase, moi seguida, dereita 3, frenando pouco, 50, rasante, e dereita 3, non cortes, moi seguida, izquierda 3, frena moito, moi seguida, horquilla dereita, moi cerrada, non cortes, sigue, dereita 3, larga, ollo exterior, moi seguida, izquierda 4, frenando pouco, izquierda 4, cérrase, moi seguida, dereita 3, moi seguida, horquilla izquierda, moi cerrada, mala, non cortes, sigue, izquierda 4, moi seguida, dereita 3, frenando pouco, sigue, dereita 3, moi seguida, izquierda 3, frenando pouco, estreitase, sigue, e dereita 3, frenando pouco, larga, moi seguida, izquierda 3, larga, túnel, ollo exterior, sigue, e dereita 3, frenando pouco, larga, sigue, dereita 4, estreita, moi seguida, izquierda 3, frenando pouco, larga, ollo exterior, sigue, dereita 4, mantén, 30, frena moito, izquierda 3, cérrase, moi seguida, dereita 3, larga, moi seguida, izquierda 3, moi seguida, dereita 4, non cortes, 50, a fondo, dereita 5, moi seguida, izquierda 5, veña, larga, 30, frena moito, izquierda 3, moi larga, non cortes, rasante, moi seguida, dereita 4, non cortes, 50, dereita 5, moi seguida, izquierda 4, frena moito, moi seguida, dereita 3, frenando pouco, cérrase, moi seguida, izquierda 4, larga, 50, horquilla dereita, moi cerrada, non cortes, non se ve nada, estreitase, moi seguida, izquierda 5, moi seguida, dereita 3, larga, moi seguida, izquierda 3, frena moito, moi seguida, dereita 4, ollo exterior, atención, izquierda 5, larga, tarde, túnel, moi seguida, dereita 3, frena moito, non agarra, moi seguida, izquierda 3, frenando pouco, non cortes, ollo exterior, 100, izquierda 5, larga, sigue, dereita 5, larga, moi seguida, izquierda 5, frena moito, moi seguida, dereita 5, non cortes, moi seguida, izquierda 4, frenando pouco, 50, mantén, dereita 5, atención, 100, rasante, larga, sigue recto, sitúa izquierda, 150, frena moito, dereita 4, ollo exterior, moi seguida, izquierda 5, moi larga, 30, frena moito, dereita 3, non cortes, ollo exterior, atención, 100, frenando pouco, rasante, bota, moi seguida, izquierda 4, moi larga, atención, 200, frena moito, dereita 4, sigue recto, 50, frenando pouco, dereita 4, frena moito, dereita 2, larga, atención, 150, izquierda 5, sigue recto, moi seguida, izquierda 4, frenando pouco, cérrase, larga, sigue, izquierda 5, ollo exterior, ábrese a 6, atención, frena moito, pola dereita, chicane, estreita, 30, izquierda 4, non cortes, moi larga, estamos en recta.